Un motorista de 38 anos faleceu nun accidente en Rianxo. Os servizos de emerxencias trataron de reanimalo sen éxito logo de chocar cun coche en Asados. Noite tráxica nas estradas da comarca. A pasada noite, arredor das 10:30, produciuse un accidente no punto kilométrico 2,5 da ADP 7202 no lugar de Montegrande, na rianxeira parroquia de Asados, entre unha moto e un coche. Un particular alertou o 112 que rapidamente puxo en marcha o servizo de urxencias 061, aínda que nada puideron facer por salvarlle a vida ao motorista, veciño da parroquia de 38 anos. Ata o lugar tamén se desplazaron os bombeiros de Boiro. Recibimos unha chamada ao 112 no Parque de Bombeiros de Boiro, informando dun accidente entre un turismo e unha moto, que había unha persoa ferida no lugar de Asados, en Rianxo. Desplazouse unha actuación de bombeiros a todo o lugar, ao chegar ali se estaban actuando os servizos sanitarios e os médicos, facéndolle a reanimación ao condutor da motocicleta, e pasados os minutos, tras facerlle o RCP, pois nada, os médicos certificaron o seu falecemento. O noso traballo nada consisteu en esperar a que chegara atestados, que fixo as dilixencias, o levantamento do cadáver, para posteriormente proceder á limpeza da vía. Estánse a investigar as causas do sinistro, aínda que ao parecer o coche, un Peugeot, estaba xirando para acceder ao garaxe dunha vivenda cando colidiu coa moto. A Garda Civil encárgase da investigación. Veu atestados da Garda Civil de Tráfico e son os que está facendo as dilixencias. Na zona, cando chegamos, como che dixen antes, estaba actuando o 061 co sanitario, mas cun médico, tamén estaba a Policía Local de Rianxo e voluntarios de Protección Civil de Rianxo na zona. O falecido era un veciño do lugar, xa que residía a pouca distancia do lugar onde se produciu o accidente mortal.